5, 6, 7, 8, 1, 2, abaixo, arriba, 5, 6, repito. Rumbamba, rumbamba, con el aire me voy mamá, rumbamba, rumbamba. ¿Qué tal? Bueno, veño con toda a ilusión de ver como vai o traballo. Sí. Este tema a min leva-me acompañando xa 3 anos. Está moi ben. Esta melodía, para que saibades ben, dunha muller tocadora de pandeireta que se chama Palmira de Lira, de Salvaterra do Miño. Era unha muller que cantaba este rumbambá e nós levamos ao escenario, agora canta todo o mundo. Ela é a grande cantadora disto, A non? min, pomos pelos de punta. Ai, Ricardo, come o calo, no quero mamá que me escalo. Ai, Ricardo, Diga a primeira gala, hai moito nivel. Vin que con Jaime había así unhas cousas sobre a expresión, non? Sobre todo. Sí, sobre a expresión. Esta semana dixen que non iba a haber caras. Eu son bailador de baile tradicional, non? A min a expresión é o que me salva a vida, non? Así que, tiradlo para allá. Pero dixeronme que aí Paulo ten un pique con Jaime. Pero é con Jaime, Con sí. Cada vez que me ve, pois ve que son fillo de bailaríns, o meu pasado de bailarín, de xires internacionais, e claro, exíxime máis. A ver, aí é a aprendizaxe constante de asumir o erro ou a crítica dende un lugar bo. A crítica levo moi ben, que teño máis críticas a nivel internacional e son todas boas, así que... Isto é un concurso, tomadio como unha experiencia de aprendizaxe infinita, ir camiñando, errar constantemente e que iso sexa aprendizaxe. Así que, moita sorte. Gracias. Véxovos nas galas. Que grande, Mondra, moitas grazas por visitar a Academia de Bailamos, sempre un privilexio ter xente como el.